venres máis, aquí estamos coa Senda Cultural para contarvos todos os eventos e exposicións desta fin de semana. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. A Senda Cultural de hoxe facémola dende o Museo de Pontevedra, en concreto dende o edificio Sarmiento, porque aquí está disponible a exposición que está ás miñas costas, Inventio Mundi. Inventio Mundi, Galicia nas viaxes transoceánicas, séculos XV e XVII, é unha mostra producida polo Consello da Cultura Galega. Nela fais un percorrido pola Galicia navegante. Ademais, con esta exposición conmemorase o 5º centenario da saída da expedición Magallanes-Elcano, al cal completaría a primeira circunnavegación do planeta. Esta é a última fin de semana para disfrutar de Inventio Mundi, xa que estará disponible no edificio Sarmiento do Museo de Pontevedra ata o 14 de xaneiro. No Museo de Pontevedra está tamén disponible unha das exposicións máis populares dos últimos meses, Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaicos, un pobo entre dous mundos pretende dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, pero en especial da provincia de Pontevedra. Esta mostra chega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI. Ademais, esta exposición funciona tamén como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Esta exposición divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas, obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos. Ademais, nesta mostra ofreces información sobre algúns yacementos da nosa provincia. Galaicos, un pobo entre dous mundos estará disponible no 6º edificio do museo ata o 2 de febreiro. Pasamos do Museo de Pontevedra ao Pazo da Cultura. Ali poderedes visitar esta fin de semana unha mostra interactiva, O segredo da Ponte do Burgo. Esta exposición foi posta en marcha polo Concello de Pontevedra para celebrar os 850 anos da concesión do foro á capital da provincia. O segredo da Ponte do Burgo é unha mostra interactiva e conta cun videoxogo e unha unidade didáctica sobre a historia da cidade. Os que se acheguen ata o Pazo da Cultura esta fin de semana poderán descargar unha aplicación para interactuar cos contidos e realizar un xogo de construción. Ademais, cabe destacar que o protagonista do xogo é un personaxe inspirado no Loro Rabachol. A mostra estará disponible no Pazo da Cultura de Pontevedra ata o 2 de febreiro. Os que queiran gozar da mostra Conde de Arte deberán darse presa, porque mañá esta mostra pecha as súas portas. Conde de Arte, unha ollada infantil á colección de arte a Fundación máis contemporánea, é unha montaxe deseñada e concibida para nenos e nenas dende un punto de vista pedagóxico. O obxectivo é chegar a arte aos máis pequenos. Con esta mostra os rapaces poderán coñecer os conceptos e temas presentes ao longo da historia da arte, dun xeito lúdico e a través dunha selección de obras contemporáneas da colección de arte a Fundación. Conde de Arte poderase visitar ata mañá no Café Moderno a Fundación de Pontevedra. tamén é a última fin de semana para desfrutar dunha das mostras que está dando máis que falar na capital da provincia. A mostra titúlase Unha mirada entre A e B. Está disponible na Sala Nemonon.
Esta exposición do escultor ourensán Ramón Conde é unha mostra recompilatoria de obras como Amor de Pai. Todas estas esculturas transmiten realismo e están creadas cun mesmo linguaxe emocional. Ademais, nesta exposición tamén se recollen debuxos que narran historias propias. Unha mostra intimista que estará aberta ao público ata o 17 de xaneiro. Deixamos Pontevedra e achegámonos ata o Castelo de Soutomaior, porque ali poderedes visitar unha exposición que mostra a versión máis intimista de María Viñals. Un soño chamado Soutomaior aborda os anos nos que María Viñals e o seu marido Enrique Lluria habitaron o Castelo de Soutomaior. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o Sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición, comisariada polo historiador Diego Piai, presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. Un período no que pasaron polo castelo políticos, intelectuais e científicos protagonistas da historia do século XX. A mostra estará disponible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro, horario de martes a venres de 10 a 7 e sábados, domingos e festivos ata 6. A última exposición de hoxe titúlase Saudarte, está disponible en Vilagarcía. Esta mostra artística, promovida pola Fundación Galega contra o Narcotráfico, busca que a mocidade emplee o seu tempo de lecer en actividades saudables e creativas, afastándose así do mundo das drogas. No proxecto implícanse este ano estudantes de 6 centros que imparten a ESO en Vilagarcía, como son, por exemplo, o Colexio San Francisco, o Colexio Sagrada Familia ou o IES Bouzabrei. A exposición podedela visitar no Auditorio Vilagarcián ata mañá. Pasamos a música e o facemos cun concerto que está a piques de comezar no Pub Bazar de Pontevedra, de Sibaritas. De Sibaritas é un grupo de música pop-rock que interpreta versións de diversos estilos, tanto de grupos estranxeiros como españois. Entre eles destacan The Beatles, U2, Queen, Rafael ou Los Bravos. A banda está composta por 5 membros: Toni Barredo, Rogelio Groba, Quique, Jacobo Moreira e Luis de Kid. O concerto de Sibaritas comezará hoxe ás 12 da noite no Pub Bazar de Pontevedra. Pechamos a senda co concerto que dará este domingo a Banda da Loba en Redondela. O grupo de música galega Banda da Loba ofrecerá este domingo un concerto no Auditorio da Xunqueira no que presentará o seu último traballo, Fábrica de Luz. Esta banda está integrada por 5 mulleres que decidiron unir as súas trayectorias individuais e dar voz a este proxecto conxunto. No seu repertorio destacan sobre todo os textos tomados dos poemarios de escritoras contemporáneas. A cita é o domingo ás 7 e a entrada é de 3 euros. Antes de rematar a senda cultural, recordamos que este domingo comeza a programación de Domingos Principal. A primeira representación será Só, da compañía San Patito Pato. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.